Ben, moitas grazas. En primeiro lugar, bueno, casi me parece insultante os argumentos trapalleiros que se intentaron dicir aquí por parte da representante de IPDR, intentando misturar o debate entre os animais, que se as vacas, que se os peixes, que se os animais que empregamos para comer. Mas ainda, a pesar de soltar eses argumentos trapalleiros, pois considero que tamén esses animais merecen todo o respeto e todo tamén debemos pelexar polos seus dereitos, non? Porque considero que a pesar de que se críen para consumo, tamén deben ser criados en condicións bueno, pois dignas para eles, non? Despois, simplemente reportarlles que eu non sei en que punto da moción ven aquí un ataque contra os circos. Aquí o Bloque Nacionalista Galego e ao igual que as outras organizacións animalistas non estamos pedindo a prohibición dos circos e, polo tanto, non estamos prohibindo nin poñendo en risco os postos de traballo. Por exemplo, o Circo do Sol non usa animais. Estamos poñendo en risco eses traballos? Non, verdade? Polo tanto, nós creemos que os circos poden continuar e incluso podense dar recoñecementos por parte da Unión Europea, o Concello, Xunta, o Estado, as institucións que se queira. Pero entendemos que non é de recibo, non é lóxico, pois, o uso dos animais nestas instalacións. Tampouco entendemos como se fan campañas de protección animal, de respeto para os dereitos dos animais, pero, por outra parte, como ben dixo o concelleiro de Ciudadanos, que se mantén nunha ambigua posición a raíz de ser un partido estatal que, claro, ten que conjugar esas incoherencias de ter que defender, por un lado, la fiesta nacional con el trato do toro, ou por outra, tamén intentar pois recadar votos por parte das persoas que están máis concienciadas dos dereitos dos animais, non? Non vamos a aceptar a emenda porque entendemos que tronza toda a exposición de motivos, tronza o sentir que se pretende con esta moción. Para min, creo que vai ser unha mágoa, unha oportunidade perdida para este Concello de sumarnos a outros máis que tamén están promovendo pois outro tipo de políticas, non? É que non fai falta instar a Xunta, senón que tamén temos competencias nós propios para exercelas e, polo tanto, tamén eliminar espectáculos que usen os animais. E volvo a repetir, o Bloque Nacionalista Galego non está en contra dos circos, nin está poñendo en cuestión eses postos de traballo, senón que estamos poñendo en cuestión o uso de animais. Voulles a dicir unha última cousa, que un animal que normalmente emprega centos de hectáreas para a súa vida non pode estar recluído nuns poucos metros cadrados, indo de concello en concello, e tendo de ser instalado en calquera tipo de descampado, con temperaturas altas, baixas, e sin ningún tipo de protección, non? Por lo tanto, vamos a manter a proposta tal cal está. Despois unha cuestión, unha pregunta de orde. Señor alcalde, se antes non se permitiu votar a nosa emenda na proposta de Rosa, non sei se agora se podería tamén visitar do mesmo xeito. Gracias. Si podería, si cumplira co reglamento municipal. O reglamento municipal di que cando a emenda é oral ten que ser admitida por todos os grupos. Cando a emenda, como é o caso, é escrita, tense que votar en primeira instancia. É a diferencia entre unha e outra. É dicir, a emenda que presentou non pasou por registro, non tiñan o conocimiento suficiente os grupos e, polo tanto, todas as que se fan aquí en Boche, pois teñen que ser aceptadas por todos os grupos. É a diferencia que hai entre un caso e outro. E, bueno, con respecto á Canceira, decir que en estes momentos, pois, creo que vamos a sacar a nova licitación, na que tamén se vai a poner como unha das condicións, pois, non sacrificar. En estes momentos xa fai tempo que, gracias ás donacións, pois, según se me di, non se está facendo. E, bueno, neste caso, pois xa vou a aproveitar para facer propaganda, porque teño 17 cans, dos cuales últimamente teño 9, e só teño colocados 4,
Entonces me quedan 5, hai que aproveitar esta publicidade en directo, que estou dispuesto pois a regalar a xente que o necesite eses masquillos, vale? E dito a publicidade está gratuita, pois entonces o que pasamos é a votar. Sí. E que as alusións, bueno, aquí sempre é alusións. Non, jamás chamei a trapalleira. O de trapalleira eu lle pido que ustedes, inteligente como é, sabe aplicar outro calificativo diferente, non? Bueno, a falta de argumentación de base, como lle quere Eso é o chamar. que yo admite a señora García Pose, pero de trapalleira. Eu tamén lle iba, non, pero tamén lle iba a decir que o retirara, e polo tanto, pues bueno, na grabación quedará, pero retirada na acta en la parte escrita. Entonces, dito así,